Boas tardes. Todo que sube baixa. Conseguimos entre moitos que o Partido Popular fale máis das mareas que nós. Tanto día preocupaos que as mareas. É claro que todo que sube baixa. Ahora tocou yo ao Partido Popular estar baixando nas últimas eleccións, incluso nas autonómicas, e suben as mareas. E baixarán as mareas. Pero, ¿sabe o que pasa? Que vostedes de Lalín, eu viven en Sada toda a vida, que cando baixa a marea despois, xa a playa non queda igual. Faise limpieza normalmente e xa a playa queda diferente que antes. E ese, eso é o que vai pasar cas mareas. Por exemplo, xa a laicidade das institucións, etc., nada vai a volver a ser o mesmo. Xa se atreveron a facer o que debería de haber feito outros representantes políticos antes. E iso vai sentar un precedente. E entón, nada volverá a ser o mismo nas mareas. Nós non nos envolvemos en bandeiras, nin en siglas, porque non é o noso objetivo. Son medios, non fin en si mesmos. Entón, escollemos en cada momento os instrumentos máis necesarios para responder ao que nos pide a cidadanía. E o que nos pediu a cidadanía é unirnos para acabar cas políticas que están empobrecendo. E, por outra parte, non é unha boa maneira de pensar para o Partido Popular se está esperando pasivamente a que baixa a marea, porque a marea non subiu tampouco por un determinismo, sino subiu porque vostedes fixeron mal as cousas. E vou falar do leite, xa que vai ser sendo hora. Ben, fago hoxe unha moción derivada da interpelación sobre o sector lácteo do anterior pleno, cunha serie de propostas concretas que se derivan a súa vez da identificación dos problemas deste sector que leva a que hoxe en día estemos nun momento no que os gandeiros están cobrando leite dende hai meses por debaixo dos custes de producción, donde non hai aínda, a pesar de algunhas voces triunfalistas, garantía de que se recolla o leite a todos os gandeiros, donde siga habendo un desequilibrio na cadea de valor, onde se sigue impoñendo as condicións tanto de precio como de outro tipo de condicións aos gandeiros, donde se lle siguen a facer prácticas de venta a perdas ou de venta do leite como produto reclamo, donde siguen sin ser efectivas as políticas de mobilidade de terra, etc., etc. Nos creemos que esta situación deriva en gran parte, por un lado, de a incapacidade da Xunta de Galicia e do Goberno do Partido Popular de resolver os problemas estruturais do sector lácteo que lastran a súa competitividade no final do sistema das cotas, e dunha falta de política estratégica a medio e longo prazo. Falta de política estratégica que fai que non se puxeran en marcha con tempo suficiente os mecanismos para que cando acabasen as cotas, que xa estaba anunciado o seu fin no 2015, dende hai anos, pois os gandeiros galegos tuvesen menos desventaxas das que teñen hoxendía. Vou a ler un informe que fixo científicos do CIAN en Mabegondo no ano 2009, ese centro de investigación ao que se lle reduciu o 36% de personal investigador, pero que ten xente que sabe do tema, aínda que a Xunta lle faga pouco caso. Decían no ano 2009 este grupo de expertos: sempre resulta difícil realizar predicións de futuro. Sin embargo, si podemos adiantar con seguridade algúns cambios e aventurar outros. Sabemos que o sistema de cotas vai ser abandonado en 2015. Podemos prever un incremento do mercado internacional da leite, o encarecemento do petróleo, o endurecemento dos estándares e restriccións medioambientales. A supresión do sistema de cotas pode levar a unha redistribución regional da producción de leite hacia zonas máis competitivas, ben debido á proximidade aos grandes centros de consumo, á fortaleza do seu sector industrial ou aos seus recursos naturais propios. Galiza non pode competir pola súa situación xeográfica, nin pola súa industria de transformación, pero sí podería aumentar a súa producción de leite en base á súa capacidade para a producción de forraxes. Para ello, sería necesario poñer en valor para a producción da leite a superficie agraria útil abandonada nos últimos anos. O encarecemento dos pensos non penalizará tanto o sector da leite como outros sectores, puesto da electricidade. Si se invirte en aumentar a capacidade de almacenamento de purín, se pode minimizar a dependencia dos fertilizantes minerais.
Sin embargo, ante o encarecemento dos concentrados, as explotacións galegas máis consumidoras de concentrados que as europeas están en peor situación que as dos nosos veciños europeos do norte. Previsiblemente, as explotacións galegas se verán forzadas a adquirir superficie e mercado de terras caro e pouco transparente. Isto se decía no ano 2009. Tamén falaba este informe sobre as actuacións que se debían de levar na política industrial, que debían de ser máis selectivas e menos xeralistas. Nada disto se preveu. Non houve ese plan estratégico do sector lácteo que anunciou o señor Juárez, non houve unha política a medio e longo prazo e, polo tanto, siguen sen solucionar os problemas estruturais. Propoñemos que haxa unha mesa de diálogo, chamémoslle como se queira, onde se senten a industria, a distribución, os produtores e a Xunta de Galicia, un marco de diálogo galego. Non sei se o Partido Popular é capaz de sentar nunha mesa a todos estes axentes, pero é urxente, xa que sempre están dicindo que o sector lácteo ten que ir unido, bueno, que se senten inmediatamente para solventar os problemas que en Galicia hai. Que se implemente un plan estricto de control da distribución, compareceu a directora xeral de Comercio e diunos os pobres datos da actividade da Xunta en canto ao control da distribución, que é fundamental porque os precios da distribución presionan hacia baixo e sabemos que hai as prácticas, as mismas prácticas que hai noutras comunidades autónomas onde sí que hai sancións a distribución, ou as mismas prácticas que hai en Portugal que impuxo sancións por 2,5 millóns de euros no ano 2014. En Galicia, 0 euros de sancións a distribución. Que se intensifique o control sobre os contratos que está a ofrecer a industria, que está a impoñer a industria sobre os gandeiros. O mismo que os sindicatos denuncian contratos ilegais, a Xunta de Galicia debería de estar actuando e presionando a industria para que non o fagan. Medidas financeiras de apoio ao escenario poscotas. Un dos desvantaxes tamén que se atopan os gandeiros galegos con respecto aos europeos neste escenario despois das cotas é que teñen un endebedamento maior, sobre todo polo seu esforzo en tecnoloxía e en compra da cota. Por tanto, unha política específica de apoio financeiro. E na política industrial gostaríanos saber se hai ese plan sectorial estratégico que se incluía na Lei de Industria de Galicia que se iba a facer sobre o sector lácteo. Hai que ter unha idea clara do que se quere facer en canto a transformación industrial do leite neste país. Non se pode ir dando paus de cego e darlle diñeiro a calquera que veña con un proxecto. Hai que ter unha idea do que se quere e a Xunta de Galicia que nos sepamos non. En Europa, sin contar co Estado español, nos países europeos investiuse entre os anos 2012 e 2014 5.330 millóns en proxectos industriais. E isto non é casualidade. Todos os países europeos fixeron un esforzo por fortalecer o seu tecido industrial agroalimentario ante este escenario post-cotas, 5.330 millóns de euros. Canto en Galicia, pois bastante, bastante menos. E, por último, tamén, problema das terras. Unha vez aprobada esa maravillosa Lei de Mellora de Estrutura Agraria de Galicia, o que se compre é un plan donde se fixen recursos e objetivos para conseguir esa movilización de terra que é unha cuestión que non depende de nada máis que da vontade política do goberno galego. O 50% dos custos de producción de explotacións galegas son debidas á compra de alimentos fora da explotación, pensos e forraxes. Temos un marxe moi amplio para reducir o custe de producción. Despois, con respecto á cadea de valor, as fracasadas políticas do Partido Popular, cando define como objetivo que non se produzan abusos de posición de dominio, fai que haxa que replantexarse estas políticas. A administración non pode ter o papel pasivo que está tendo hoxe en día. Ten que ter un papel activo de vixiancia de que se cumpre a normativa en toda a cadea de valor. Ten que ter un papel activo que non está tendo neste momento, un papel activo que teñen noutros países europeos. Un papel activo como ten, por exemplo, a administración francesa, que senta cada 2 por 3 a todos os elementos da cadea alimentaria. E ali tamén rixen as leis da competencia europeas que rixen en Galicia. E non é inconveniente para que se senten, dialoguen e cheguen a acordos. Nada máis, moitas gracias.